coa intención de que os escolares reflexionen por si mesmos sobre a igualdade ante a proximidade do Día Internacional da Muller, a Xunta convocou un premio ao mellor cartel entre os alumnos e alumnas de colexios e institutos de toda Galicia. Os recoñecementos foron entregados nun acto na Cidade da Cultura na que os estudantes puderon explicar os seus traballos. O que represento neste cartel é a visión que teño sobre a muller. Forte, gañadora e con ganas de deixar atrás os prexuízos que nos mesmos causamos delas e cara a elas. Pero que é igualdade para os máis cativos? A igualdade é que todos tengamos os mesmos derechos, da igual seamos lo que seamos ou como seamos, e que todo o mundo tiene derecho a poder ser libre e ya está. Este tema en nuestro instituto siempre estamos trabajándolo y hablamos mucho sobre esto y hacemos muchas actividades sobre esto. Es como que cada uno todos somos iguales. As mulleres ten dereito a ser tratadas igual que os homens. Todos teñen dereito a todo. Se os nenos xogan ao fútbol, porque as nenas non poden xogar se todos tenemos dereito? O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, e a conselleira de Educación, Carmen Pomar, destacaron a importancia de que as novas xeracións traballen este tipo de temas nos centros educativos.